Ola, eu son Eli e vamos a falar da alienación de Marx. Dentro do vídeo, Marx naceu en Trèveris no ano 1818 no seo dunha familia xudía. Estudou Dereito na Universidade de Bonn e máis tarde na de Berlín, onde se fixo hegeliano. Graduouse cunha tese sobre a diferencia entre a filosofía da natureza de Demócrito e Epicúreo. Marx viveu en París desde 1843 ata 1845 e máis tarde trasladouse a Bruselas e ali publicou o famoso Manifesto sobre o Partido Comunista. Finalmente, Marx morreu en 1883 e entre os escritores máis importantes que nos deixou están o Capital ou a Sagrada Familia. Ben, agora vamos a falar un pouco da alienación de Marx, que ten unha doble visión sobre esta. A alienación como obxectivación, que é como se expresa unha persoa no seu traballo, e a alienación como alienación, que é o ser humano desposúese a sí mesmo e non se recoñece no traballo. O segundo sentido era o negativo, pois ten a súa orixe na propiedade privada, donde se separaba o produto do traballador. A alienación tamén é un estado mental que nos impide ver a auténtica realidade. Ben, entonces, Marx diferencia entre niveis de alienación e tipos de alienación. Nos niveis de alienación existen tres. Alienación como froito de traballo, donde os obxetos producidos non lle pertenecen ao traballador. Alienación como acto de traballo, donde o proceso para producir un obxeto non ten ningún significado para o traballador. E alienación como deshumanización, separación da natureza. Finalmente temos os tipos de alienacións, que existen 4 tipos. Alienación económica, donde o obxeto non lle pertenece ao traballador. Alienación social, donde existe unha división de clases sociais entre capitalistas e proletarios. E alienación política, donde as clases dominantes tamén controlan o Estado. E finalmente, alienación religiosa, donde Marx renega de toda a religión e de toda a trascendencia. Bueno, hasta aquí a alienación de Marx. Espero que vos sirva algo de axuda. E nada, hasta outra. Chao!